Sobre as canas está claro que as amas ou as odias, pero que nos sorprendeu moitísimo, a verdade, este estudio que di que poden ser, bueno, pois como unha barreira de defensas. Que di este estudio? Pois mire, é un estudio que fixeron en Xapón e que se publicaron no fai nada e por eso traemos o programa para explicalo. Claro, realmente o que parece que poden ser unha barreira, pero non contra todos os cancros, senón contra un cancro determinado que é o melanoma. É dicir, claro, é dicir, por qué? Pois porque temos no coiro cabeludo, temos unhos melanocitos, que son unhas células que dan esa cor característica ao noso cabelo. Que ocorre? Que cando eses melanocitos sofren, o que descubriron agora é que viron que cando eses melanocitos sufren un dano no seu ADN, teñen dúas opcións. Unha é morrer, é dicir, provocar unha cana, ou ben poderían chegar a malignizarse e producir un melanoma. Que é o que deciden os melanocitos? Morrer e provocar unha cana para protexernos a nós e para defendernos fronte ao melanoma. É dicir, cando un melanocito ve que ten un dano celular, o que fai é decidir morrer para defendernos a nós. Bueno, ten hasta algo de poético e todo. Pero entón hai que porlle unha capa de heroínas ás nosas canas, non? Dende logo que sí, por eso igual nos axuda a levarnos un pouco mellor con elas. Eso non quere decir que podamos tinguir o pelo se queremos, non esa cana seguiría aí, o factor protector que descubriu este estudio segue exactamente aí igual, pero bueno, parece que o que están vendo é que ese melanocito, cando ve ese dano que ten no seu ADN, en vez de malignizarse, decide morrer para protexernos a nós e que non teñamos melanoma. Vale, Héctor, pero alguén que nos este vendo que teña moita cana pode pensar, Dios mío, ten moito chollo, moi organismo, non? Os meus melanocitos están máis ocupados da conta ou como? Claro, é un pouco distinto, porque si é certo que o mecanismo polo que nos van saindo as canas co paso dos anos, aí ten parte de xenética tamén, e tamén ten parte do noso estilo de vida. Hai moitos factores que influen nesa aparición das canas, ás veces incluso a aparición temprana de canas. Unha cousa é a nosa aparición de canas, por diferentes factores, e outra cousa é cando vei ese dano no melanocito, ese dano no ADN do melanocito, e decide morrer para protexernos. Claro, porque temos aí dúas imaxes que podemos ver. En realidade, Héctor, que diferencia hai, non? Entre un cabelo normal e un cabelo xa cano. Pois mira, a clave está no que falábamos, nesas células que son a que dan o noso cor característico, que é o melanocito. Está aí debaixo da pela e escondidiño, como vemos nesa imaxe, e que pasa que co paso dos anos ese melanocito vai deixando de funcionar. Se non ten dano no ADN, que decíamos que decía morrer, pois se non ten dano directamente, van pasando os anos e vai deixando de funcionar, vai deixando de facer o seu traballo e chega un momento na que xa non lle dá ese cor característico ao noso cabelo e aparecen as canas, que é un paso irreversible do tempo que estamos vendo que está deixando aí esa pegada. E antes nos dicías, Héctor, que hai como factores de risco para que aparezan. Cales son? Claro, pois mira, un deles, o principal é o estrés. O estrés, claro, cantas veces he oído eso de hai alguén que tivo unha desgracia, pasoulle un problema, tivo este susto e de repente apareceronlle canas ou apareceronlle máis canas, ou incluso alguén que ingresou no hospital cunha enfermidade grave e logo cando saíu tiña máis canas que cando entrou. Bueno, pois eso é precisamente por ese factor do estrés. Foi un estudo do ano 2020 que descubriu que ese estrés influe directamente na aparición de canas. Como? Bueno, pois que ese estrés provoca un estado inflamatorio no noso organismo que libera, por un lado, radicais libres e, por outro, peróxido de hidróxeno. Quédate con esta palabra porque logo imos ver como solucionalo. Ese peróxido de hidróxeno o que fai é provocar que aparezan máis cantidade de canas no noso cabelo. Logo, por suposto, a xenética tamén. Se a nosa familia tivo canas moi pronto, é moi probable que nós tamén as tiñamos. E logo tamén inflúe a alimentación, o tabaco, a exposición ao sol do cabelo. Claro, cando imos á praia e non botamos eses... Hai ora xa unha serie de produtos protectores, María seguro que os coñece ben, para protexer o cabelo fronte a ese dano da radiación ultravioleta do sol. Se non os botamos, é máis probable que acabemos tendo canas. Bueno, pois como así en xeral a ninguén nos gusta ter canas, querido Héctor, a ver, imos a solucionar. Que podemos facer para ralentizar, non? Pois mira, un factor importante é o que teño aquí, sempre falamos da alimentación e de como nos afecta esa alimentación. Bueno, pois é fundamental, hai tres vitaminas que son fundamentais. A B, a C e o zinc. Se temos estes tres minerais e vitaminas ben en un bons niveis no organismo, imos ter un factor protector fronte ás canas. Que contén moito zinc, por exemplo, pois os mexillos, que os temos por aí tamén, os de lata serven perfectamente, que os outros igual están máis caros, pero estes son máis económicos e tamén nos van a axudar. E logo a vitamina C, decía antes que te quedaras coa palabra peróxido de hidróxeno, levo aí un rato aí. Porque a vitamina C que a temos aquí nas laranxas, tamén no brócoli, pero bueno, nas laranxas temos moita vitamina C, e que ocorre? Que teñen
teñen unha cousa que se chama catalasa. E que fai a catalasa da vitamina C? Anular o peróxido de hidróxeno. Entón, bueno, se o estrés non o podemos controlar moito porque vivimos unha vida moi estresante, se lle metemos máis vitamina C, podemos estar contrarrestando ese efecto do peróxido de hidróxeno gracias á catalasa da vitamina C. Pois todos a mercar mandarinas, que ademais agora están a bo prezo, para que non nos saian canas. E, por certo, con estes produtos temos que ter algún tipo de cuidado? Temos que ter cuidado cos secadores e coas pranchas do pelo, porque claro, se lle ponemos moita temperatura, ese exceso de temperatura, tanto no secador como nas pranchas do pelo, tamén acaban danando o cabelo e tamén poden favorecer a aparición de novas canas. Así que, ollo con estes produtos que se lle ponemos moito calor, podemos secar o cabelo co secador sin problema, pero non a unha temperatura moi alta. Claro, coidar aí o noso peliño, claro que sí. Bueno, sobre as canas, seguro que escoitaron vostedes, hai moito mito, verdade, Héctor? Así que imos a repasar algúns, pensen tamén vostedes na casa. Vou a tratar de adiviñar eu aquí. A ver, imos co primeiro. Tomar vitaminas pode devolver a cor do pelo. Verdadeiro ou falso? A ver, voume mollar polo que dixeches, verdadeiro, non? Pois non. Non? Claro, estamos falando de devolver a cor do pelo. Claro, unha cousa é ese factor protector para ralentizar a súa aparición, pero unha vez que temos canas, a única forma de devolverlle esa cor é ir ás tinguiduras, non temos outro xeito. Claro, unha cana xa non hai volta atrás. Xa non hai volta atrás. Cando o cabelo xa chegou á cana, aí xa non hai volta atrás, así que non nos queda outra que ir ás tinguiduras. Para evitar que aparezan máis, si é unha boa opción tomar estas vitaminas, como de xeito natural, como explicamos por aquí, para protexernos, especialmente vitamina B e vitamina C, para protexernos de que aparezan máis. O brócoli é bo, pero non tanto. A ver, imos con máis mitos. A ver se estou aí ahora máis acertada. A ver, arrincar canas pode danar o folículo. A ver, esa cana que aparece aí de repente, sobre todo cando é a primeira, que de repente aparece aí unha cana, non a quero, falso. Tiro dela. Bueno, pois non, se arrancamos, podemos estar danando o folículo. Sí, É verdadeiro, claro, que pasa? Que se arrancamos e producimos un dano no folículo, non volve medrar. Se arrancamos moitas, ao final quedamos en pelo. Así que, ollo con andar arrincando, porque sí podemos estar danando ese folículo. Calvicie ou cana, hai que calibrar. Hai que escoller. Veña, imos co último, que non dou unha hoxe. A ver, tinguir o pelo fai que saian máis canas. Aí isto non nos coitara na vida, entendo que é falso, non? É falso, é falso. Nós cando temos canas e queremos tinguir o pelo, podemos tinguilo sin ningún problema. Eso sí, sempre imos coller produtos que non sexan moi abrasivos, porque realmente non vai facer que saian máis canas. Bueno, pois fantástico. Algo máis que aprendemos. Anda, dime que chegou unha consulta tamén. Veña, pois a ver que nos consulta a xente. A miña avoa botaba unha especie de loción de auga para tinguir o pelo. Ai, sí. Era unha boa opción. Sí, aunque fa famosa, non sei se pode dicir a marca, Auga la Carmela, era famosísima, que moitísima xente botaba na cabeza, non sei se a siguen vendendo ou non, pero sí que moita xente a botaba na cabeza para, decía que era un pouco para darlle outro color ao pelo que non lle quedara tan blanco. Realmente o que facía esa auga era como unha especie de auga oxigenada que o que facía era cambiar un pouco a cor do pelo, pero non era como unha tinguidura como tal, pero cambiaba un pouco a cor. É unha boa opción? Bueno, eu personalmente prefiro outro tipo de tintes que fan menos dano no pelo e que realmente logran un resultado un pouco mellor. Pero sí que era todo un clásico. Como se chama? Agua? Agua la Carmela. Non sei se a siguen vendendo ou non, pero sí que se botaba moito, os homes botaban a moito para que cando tiñan o pelo branco, realmente, pero que producía unha cor que tampouco pasabas de branco a un amarelento que tampouco era moi bonito ese cor. Que curioso, seguro que moita xente ese produto para que te acabar con ese outro mito tamén moi importante, se arranco unha xa en mesete, non? Que é verdad. Mito, eso é falso. É falso tamén, sí. bueno. Se tes unha cana e arrancas non che vais a ir sete, aparecen máis, pero porque os anos van pasando e chegan máis canas. É irreversible.